feminina, probablemente porque pensaba na palabra boatir. Por iso eu non creo en absoluto nos poderes lingüísticos, nin casi mesmo nos poderes políticos, a non ser que unha lingua ou que ese poder político estea unido completamente a esa lingua. Con respecto a esas teorías de a necesidade de que unha lingua para ser coñecida ou para poder manterse teña que ser unha lingua unida a outra grande lingua, pois non estou de acordo, porque hoxe, se pensamos en Europa, hai 4 ou 5 linguas importantes, pero siguen vivindo o feroico con 200.000 persoas, o islandés, creo que son 300.000, o islandés non chega a 1 millón, o noruegués, que precisamente cando se separou de danés, que eran unha lingua, considerábamos os lingüistas casi como unha mesma lingua, desde o momento que acadou un poder político, unha nacionalidade, entón o noruegués convertiuse nunha lingua que se fala hoxe por 4 ou 5 millóns de habitantes. E o mesmo pasa se pensamos nas linguas eslavas, o macedonio, o serbo-croata, ou pensamos no lituano, letón, que teñen en riba, o ruso, siguen vivindo. Por lo tanto, depende única e exclusivamente da vontade do povo e da vontade dese poder político que non esmague. Porque as linguas, e como decía moi ben Carballo, poden mesmo desaparecer, como hai unha lingua románica que estudian todos os estudiantes, que é o dálmata, e sabemos que morreu no ano 1898, cando morreu o último falante. Mentras haxa falantes en Galicia, haberá galego, mentras haxa falantes que queran falar galego. E a outra teoría que decía a posibilidade da unión co portugués, en fin, habría que discutir longo e tendido, que non é este o momento, pero eu quería decir que precisamente a unión de galego co portugués era unha cousa xa moi antiga, pero que levamos cantos séculos, 9 séculos separados, e dubido moito que os portugueses se sintan identificados co portugués e os portugueses co galego, porque mire vostede, na lingüística portuguesa contemporánea hai como unha especie de negación da teoría de que o portugués é o mesmo galego. É evidente que a parte norte de Portugal, e que ten a mesma lingua que o galego, e que podíamos chamar linguas irmáns, cando baixaron para o sur, cando conquistaron Coimbra, cando conquistaron Lisboa, uníronse cos chamados mozárabes, un pouco o mesmo que pasou co castelán con respecto á parte andaluza. Pero o castelán, cando chegou a Andalucía, impuxo o castelán os mozárabes de Andalucía, aunque quedan agora cousas na conversa, e hai unha serie de cousas que podíamos considerar desde un punto de vista lingüístico como dialectos bastante distintos en moitas cousas. Pero na zona occidental o que pasou foi que os portugueses de Coimbra a Lisboa impuxéronse sobre as cousas do norte, impuxéronse sobre o galego e despreciaron sempre o galego. O sea que podemos, os filólogos falan sempre de unha época de galego-portuguesa polos textos literarios, pero hoxe, desde un punto de vista exclusivamente lingüístico, dialectal, ou como se quera chamar, considero que son dúas cousas completamente distintas. E é máis, remato xa, para non alargarme, se neste momento as provincias de Coruña e Pontevedra, que é a parte occidental de Galicia, que se separasen da parte de Lugo e Ourense, permítome facer unha profecía que é un pouco absurda, pero podería falar un día, o día dentro de 5 séculos, do galego occidental e do galego oriental como de dúas linguas distintas. O sea que o concepto de lingua é un concepto tamén, desde un punto de vista lingüístico, puramente artificial. E por iso considero que o galego que estamos a falar, o que estamos a facer aquí, o que estamos falando, pode conservarse, pode non conservarse, según queramos os galegos. Pero vostede parece que sí que ten dotes de adiviño. Non. Carballo Calero di que non, porque falaba de que si chegara un momento en que houbera unha división entre Coruña, por unha parte Lugo Ourense, por outra Coruña Pontevedra, que mellor pasaría eso que vostede... É que eu recollo as palabras que decía o profesor Carballo de Spengler sobre que os feitos históricos
definen bastante o que vai vir despois, pero non significa de modo absoluto. Pero que nas linguas foi así, é unha cousa tan evidente que nós pertencemos a un grupo chamado indoeuropeo, que se dividiu en varias linguas. Despois, deste grupo de linguas, hai unha que se estendeu por Italia, e foi o itálico. Dentro dese grupo do itálico, uns señores que vivían ao lado do Tíber, en Roma, falaron unha lingua que chamaríamos do Lacio, do latín. E dese pobo tan pequeno, que tería aproximadamente, hai 2500 anos, que tería aproximadamente, pois, non sei, que sería máis pequeno que, como podía ser o contorno da comarca compostelana, despois foi estendéndose por todos, e impuxo o latín en todas partes. Eso que dio o doutor Carballo Calero desa vontade de universalización, non o dixo exactamente así, pero dixo que unha lingua subsiste e vai adiante si ten esta capacidade e vontade de universalización, máis ou menos, me parece que decía así. Sí, efectivamente. Bueno, pero eu sigo o caso do latín, precisamente. Claro, pero é o caso do latín que se impón. Entón, se os galegos queren impoñerse, non solamente estendendo, non necesariamente, como estou dicindo, o noruegués non se estende, aí o sueco non se estende tanto e tal, son linguas completamente minoritarias, bueno, son linguas de 6 millóns, de 6, 8 millóns, desde hai poucos anos o finlandés está impoñéndose. Ten que haber detrás un pobo, e detrás dese pobo, pues, digamos, se se quere, nacionalismo, chámese como se queira, ¿no? Pero unha firme voluntad de manter a lingua. E estas cousas, a través da historia, hai povos que deixan de falar a lingua que teñen e poñense a falar outra. O sea que é un problema de vontade. Os xudeos agora, a lingua hebrea prácticamente non existía hai 50 anos como unha lingua vehicular. E pola vontade dos señores que foron a Israel, impuxeron a lingua hebrea. Isto é importante para nós, para os galegos, porque aí xente, isto vémolo todos os días, pois que lle parece que ha de aprender ben o galego, falar ben o galego, escribir ben o galego, que é casi superfluo, din algúns. Sí, efectivamente, hai moita xente que opina iso. Primeiro, porque a conciencia nacional de Galiza, despois de polo menos 4 séculos de desgaleguización, acadou un nivel moi baixo. Segundo, porque non lles falta razón ao considerar que un idioma como o galego, que quedase reducido aos límites das provincias que creou don Francisco Javier de Burgos en 1833, tería escasas posibilidades de rentabilidade. É dicir, o galego, a diferencia do noruegués, por exemplo, é un idioma que ten no seu propio territorio outro idioma que con el compite. É un idioma tan distinguido, tan ilustre e dotado dunha máquina tan poderosa que o favorece como é a máquina do Estado español. Entón, aquí necesitamos unha protección especial. E é lógico que a procuremos naquelas formas do galego que, como as formas do castellano que pasaron os montes da Cordillera Central, teñen unha vida máis rica que nos permita encher os ocos que se produciron na nosa lingua durante a época de desgaleguización. Teñamos en conta que desde fins do século XV o galego deixou de ser prácticamente unha lingua literaria, e máis diría unha lingua escrita. Entón, convertido nunha fala rural, todo o vocabulario relativo aos aspectos espirituais ou aos aspectos máis elevados da vida colectiva foron ocupados polo castellano. Hai que refacer esa situación. Que vamos a adoptar como solución a este problema? Vamos a repudiar certas palabras que designaron institucións administrativas no século XIII ou no século XIV porque nos vivamos no século XX. Non. En todos os idiomas do mundo, as restauracións literarias teñen resucitado